Señorías, señor presidente, la Cámara. Vaya por delante, en primer lugar, que nuestro grupo parlamentario de Alternativa de Esquerra hicimos votar inequívocamente a pro la toma en consideración de esta iniciativa legislativa. No venegar. Consta la Cámara que nos hemos registrado también una iniciativa que va a referir a la misma temática, creo que hicimos mucho más tarde. Ainda está registrado el día 10 de este mismo mes, porque queríamos simplemente que constase, como se explicara, los medios incluso de comunicación o de incomunicación, depende de los casos. Que queríamos constarse que teníamos también capacidad de hacer iniciativas. Naturalmente, esta no tiene las eivas que resultó que tiña no plano puramente mecánico a referida a consultas populares. Por eso esta no la retiramos, como retiré como portavoz do registro e pedín excusas por escrito por ese erro. Ainda que tamén é certo que a versión que se dera mediáticamente non era exactamente neutral. Porque, en primer lugar, o texto sobre a iniciativa sobre as leis de consultas estaba inspirado na lei catalana, como lei moi progresista, da mesma maneira que estaba inspirado o propio texto anteriormente presentado, o precedente do BNG. E, aparte de iso, tamén había dous títulos que non estaban en ningún dos textos anteriores, pero as cousas hai que facelas como é debido, ¿verdad? E se un predica a ética e a honestidade e o canso que tenerlos hai que reconhecerlos, pois nos facemos eso. E da mesma maneira, tamén agora, pois non vimos entrar en regifas de si que chegou antes a facer esta proposta legislativa. Por tanto, ímola a apoiar rotundamente. É certo que isto, ademais, hai coincidencias entre o texto do BNG e o texto noso. Por exemplo, coincide exactamente no de baixar o número de asignaturas requeridas, ainda que tamén é certo que na actual lei galega é das máis baixas que hai no Estado. 15.000 non é precisamente unha das cifras máis altas, sino ao contrario, pero todo que se xa rebaixar, tal como están as cousas, sempre que non sexa unha rebaixa, como se chama iso? Temeraria, como nos concursos de obras públicas, pois entón parece nos que favorece a participación das persoas. Tamén a asignatura electrónica, pero nos tamén, por exemplo, pedimos un método electrónico para poder facerse fedatario, que a lei estatal xa permite isto, a lei non está, isto en cambio non está ainda na do BNG. Tamén nos pedimos o prazo que se dite un mes para tende que se acredita a recollida asignaturas até inclusión na orde do día, non? Isto, bueno, eso que ademais modifica o artigo 123 da Cámara que non especifica ese prazo, polo menos introduce unha especificación que non está no regulamento da Cámara. En tanto, no artigo 124 establece excepcións ao 123 nas ILPs e nos especificamos isto tamén na nosa proposta. Bueno, hai outras cousas que coinciden, hai alguna que non está, que está na proposta do BNG e que nos en cambio non temos, pero que nos parece moi ben, concretamente o de reducir a idade para poder participar nas iniciativas de situación popular aos 16 anos por argumentos que se foron ditos aquí e non mo reiteran. Pero tamén hai algunhas cousas que nos temos propostas na nosa iniciativa que non están no do BNG. Por exemplo, eliminar a necesidade de presentar co texto de iniciativa legislativa popular iso que se chama exposición de razóns que aconsellen a tramitación da ILP para o grupo parlamentario, que hacemos que non carece de sentido. Por unha banda, iso xa parece estar o debate de toma en consideración, e por outra banda, normalmente un texto legislativo é unha exposición de motivos, e exposición de motivos supoño que equivale a exposición de razóns polas que se fai. É simplemente o que fai iso é retardar e complicar o proceso de tramitación. Tamén modificamos o artigo 10 para que se poden subsanar erros nas asignaturas se estas non acadan o total necesario, pero si un 80%, establecendo un novo plazo dos meses para recoller as que faltan, en vez de que quede invalidado e xa se cobre o principio. Pero a máis importante,
que nos plantexamos e que, en cambio, non está nada o venegar e non é moi suficiente, simplemente estou facendo aportes, non? Complementarios, é que nos modificamos o artigo 12 no sentido de que a Comisión Promotora non só teña, como xa tenga a posibilidad de intervenir no pleno, que eu acho que non, sino que tamén pedimos que poden participar dúas persoas da Comisión Promotora na fase de ponencia e da Comisión con voz, pero naturalmente sen voto, pero porque ese espazo está vetado a participación pública, pero si sí existen comisións onde pode existir participación popular, e precisamente dese xeito pois se facilitaría que non se limitase a participación cidadana e a conexión coa Cámara de Representantes ao mero instante da debate con reconciliación, sino que pudiese participar no proceso seguinte, ainda que naturalmente sin por eso suplantaren nin equipararense a condición de representantes electos. Pero dito todo isto, eu quero dicir o que me parece máis importante, é máxime nas circunstancias de todo tipo nas que estamos. E a seguinte, nos imos, ademais, votar a prol da toma en consideración, porque nos procuramos como pauta de conducta ética e política a cooperación frente á competición. Eu levo moitos anos da miña vida reiterando en todas as partes onde me movo, onde desenvolvo a miña relación sociais, dende as familiares hasta as sociais, hasta as que son xa de carácter de función política, que os dous principios antitéticos que inspiran, que definen a pauta de funcionamento e compartimento e de conducta dos individuos que componemos a sociedade, entre unha sociedade socialista e unha sociedade capitalista, e que a sociedade capitalista como se repite insistentemente basease na competición, falamos sempre de competitividade, verdad? Na competición. A sociedade socialista, o ideario e a utopía, para iso nos movemos, porque xa decía Eduardo Galeano, a utopía sempre se move para adiante, pero que non está correcto. Se non temos en conta a utopía, entón somos simplemente unha especie de formigas guerreras, ou que sean militares, ou soldados. É a cooperación, o principio da cooperación. O principio da cooperación non impide a emulación, que é un móvil para mellorar, pero si a competición. Cando comenzamos a competir entre nós, en vez de loitar contra poderes absolutamente despóticos que están reconducindo a cidades a seres súbditos ou sermos humanos, claro, estamos faltando, máis fundamental que ten que ser un demócrata, simplemente un demócrata. Eu son socialista, pero son convencido de que son, hai unha auténtica democracia, que sí, unha democracia socialista, democrática. Por lo tanto, nos, desde que chegamos a esta Cámara, dedicamos a intentar que houvese cooperación entre todos os grupos da oposición. Nunca competimos. E, por lo tanto, seguiremos con esa mesma pauta. Non imos disputarnos, por eso que se decía, con esas consideracións no fondo tan racista no seu contido respecto da cultura paisana deste país, que se pegan disparos de escopeta de caza por un marco dunha lei, cando que se pegan por disparos de escopeta, por lo menos virtuais, por os marcos suaventas, son as forzas políticas que se pelexan entre elas en vez de cooperar frente ao inimigo común. Sí, e que pase dentro das propias forzas políticas, da miña propia forza política tamén o del outro. Non creo. Que me creo que hai un mundo fora que é todo negro e que hai un mundo dentro que é ideal. Xa imponen en que país vivo. En que sociedade. E por eso estou a defender o que estou defendendo. E por eso hoxe falo nos términos que falo. Eu desde que cheguei a esta Cámara de Melodía aplaudí a primeira intervención do grupo BNA, e non é precisamente idílica a miña historia biográfica dentro do BNA, pero o povo está por diante das nosas biografías, das nosas historias. Se convertimos a vida nunha loita por poder,
sabemos cal é o resultado. Shakespeare escribiu. Shakespeare escribiu casi todo. La historia do poder é a crónica do crime.